Que tal, saúdos? Moi boa noite, benvidos a VAV. Chegan a estas eleccións co reto de remontar unha crise de representación histórica que arrancou na xa famosa Asamblea Nacional de Amio. As eleccións do vindeiro día 25 serán decisivas para unha organización fundamental na historia moderna deste país, pero sometida nos últimos tempos a graves tensións internas que propulsaron a fuga de militantes, votantes e cargos. Desta volta apostan por unha muller nova que asume a responsabilidade de representar o nacionalismo galego sen mesturas con partidos estatais. Esta noite recibimos aquí no plató de VAV a Ana Pontón, candidata do BNG á presidencia da Xunta. Conta atrás para derrotar ao pesimismo, a conta atrás para derrotar aos recortes. O BNG é a candidatura que confía no país, que sabemos que Galiza pode sair adiante si temos ferramentas para deseñar estrategias propias. Aquelas persoas que queiran un cambio que vaya máis alá dun cambio de caras, pois teñen en nós a súa alternativa. Ana Pontón, moi boa noite. Moi boa noite. Candidata do Bloque Nacionalista Galego á presidencia da Xunta. Decía que chegaban estas eleccións nun momento delicado dentro da historia do Bloque Nacionalista Galego. En clave interna, como de importantes son estes comicios para a súa organización? Bueno, eu creo que é evidente que as eleccións para quen máis importantes son para os galegos e para as galegas, para que saian adiante. Eu que estou convencida e que o proxecto do BNG é útil para que podamos avanzar, para que podamos progresar e que o nacionalismo, ao longo da súa historia, cos seus erros, pero tamén cos seus acertos, creo que se facemos un balanzo sempre foi positivo para Galiza e eu estou convencida de que nestas eleccións nos vamos a ter un bo resultado e que eso vai a ser bo para Galiza. Bueno, supoño que os partidos concordamos en que son ferramentas para intervir na sociedade. Esa ferramenta, insisto, está nun momento especialmente delicado e por eso estas eleccións poden ser especialmente importantes. Eu o que vexo no BNG é que desde a última Asamblea Nacional que tivemos o que se produciu pois foi un proceso de cohesión interna moi forte, non, de iniciar unha nova etapa, de encarar tamén pois con maior unidade os retos que temos por diante e eu creo que nestas eleccións no que estamos é fortalecendo e retecendo, non, e con moita ilusión para traballar, para enfrentar o reto que xa nos quedan moi poucos días e con moito optimismo. Acompáñanos tamén nesta conversa Domingo Sampedro, moi boa noite, compañeiro da Voz de Galicia habitual nesta mesa. Si fora presidenta da Xunta, a partir do día 25, cal sería a primeira medida o fundamental que o Bloque Nacionalista Galego cree que necesita este país? Bueno, a primeira medida, penso que sería a posta en marcha de un plan de rescate dos servizos públicos. Creo que temos un problema moi grave de deterioro da sanidade, da educación, da atención ás persoas dependentes e creo que a prioridade do noso goberno pois debe ser precisamente contratar máis profesorado, contratar máis médicos, atender a esas persoas que siguen esperando, non, pois que se cumplan os dereitos que teñen recoñecidos por lei, en definitiva, medidas de carácter social que melloren as condicións de vida dos galegos e das galegas. E os cartos de onde? Porque está sempre a bella discusión. Habería cartos para eso? Eu penso que sí. Primeiro porque sabemos que nun orzamento pois se pode decidir cales son as prioridades dun goberno. Este foi un goberno que gastou moitísimo en pagar a débeda, unha débeda que triplicou en gastos financeiros e nos creemos que a prioridade tiñan que ser os servizos públicos. Pero hai outro debate que é moi importante e nos, de feito, estamos centrando unha parte da nosa campaña en explicar a necesidade dun novo modelo de financiamento para Galiza, porque nós temos neste momento un modelo moi centralizado que realmente, si tuviéramos un modelo donde non recaudáramos todos os nosos impostos, poderíamos dispoñer aproximadamente de uns 3.000 millóns de euros máis. É unha cifra o suficientemente importante como para que fora garantía de que poda haber unha mellora nos servizos públicos. Claro, pero este asunto concreto do financiamento, do famoso cupo galego, que vostedes reclaman, mesmo presentaron no seu momento unha iniciativa no Parlamento Galego, sabe que hai teóricos, por exemplo, estou lembrándome de Santiago Lago, a través do Foro Económico, que non dicen exactamente o mesmo, dicen que ese cupo galego que sería ruinoso, que nestes momentos Galicia está mellorada, digamos, na financiación. Como son esas contas para que se justifique eso? Porque efectivamente, dende o Bloque se mantén isto, pero fora do Bloque Nacionalista, mesmo no PSDG, no resto das organizacións políticas, non teñen claro que Galicia saíra gañando con ese cupo galego. Hai unha ferramenta que é moi fácil para poder analizar
quen ten razón ou non. Nos estamos falando de que só unha parte dos impostos que pagamos os galegos e galegas están territorializados. Cando collemos as liquidacións, que as fai o Ministerio, é dicir, non as facemos nós, son datos oficiais, o que vemos é que na última liquidación que se fixo, pois, en Galiza houve máis de 11.000 millóns de euros que pagamos por impostos. E hai que decir tamén que aí non contabilizan todos os impostos que pagamos, porque, por exemplo, Citroën é unha empresa que, como ten a súa sede social en Madrid, está tributando como unha empresa de Madrid, a pesar, non, de que toda a súa actividade se realiza no noso país. Pero excluindo eso, que habría que calcular, non, realmente cal é o custe, nós o que vemos é como en impostos pagamos moito máis do que logo revirte no país. Ben pola vía do financiamento, do sistema de financiamento autonómico, ou ben por a vía das inversións do Estado. Nos o que nos parece é que é máis lóxico que a chave dos recursos dos galegos e das galegas non a teña o señor Montoro e que ya devolvamos ao noso povo. Domingos. Moi boa noite, señor Pontón. Eu quería saber, a esta altura, despois de todo o proceso autonómico, non, que leva protagonizando o BNG 30 anos xa, e despois tamén destes cambios traumáticos, non, nalgún sentido, logo da Asamblea de Amio, cando hai outras forzas que están reivindicando unha nova forma de ser galego, unha nova forma de ser nacionalista, gustaríame a vostede que ascoitamos por aí falando ás veces, non, pois, de financiamento autonómico, de tarifa eléctrica, gustaríame en que consiste hoxe en día para o BNG, para vostede, ser nacionalista. En que se sustenta eso? Que traslación práctica ten? É dicir, pasa eso por convocar un referéndum, por exemplo, de maneira inmediata, ten algún outro tipo de contido, de liña vermella, en que se traslada no día a día en caso de acceder a un goberno? Bueno, eu creo que no país sempre houve moitas visións sobre o que é ser nacionalista. Seguro que se collemos a todas e cada unha das persoas que entramos nesa definición, non teríamos ninguna unanimidade. O que sei é que o nacionalismo como un movimento político o que reclama e o que defendemos, pois é que Galiza, se realmente ten maior capacidade de decisión sobre os nosos asuntos, é dicir, máis instrumentos para solucionar os problemas dos galegos e das galegas, nos irá mellor, e que un dos problemas na diagnose que facemos, non, que é unha diagnose política, non individual, sobre unha sociedade, un dos problemas que ten o noso país para poder desenvolver unha estrategia económica propia, os nosos servizos productivos, un tecido no que os nosos sectores primarios non só produzan materias primas, sino que vendamos produtos elaborados, bueno, pois é que dentro da estrutura do Estado nunca se apostou nin polos sectores productivos nin polo desenvolvemento do noso país, e, por tanto, que hai unha base material na que necesitamos ter ferramentas para poder desenvolver políticas adaptadas ás necesidades do noso propio país, e que, ao mesmo tempo, pois, tamén hai unha vertente que ten que ver pois, en como está a nosa lingua, a nosa cultura, non, como digamos, un pobo como galego, que é un pobo milenario, pois se enfrenta ao reto da globalización, e nese sentido nos o que nos resistimos é, de certa maneira, non a ir cos tempos, sino a que os tempos signifiquen que teñamos que renunciar á nosa identidade e que realmente hai unha pluralidade no mundo que é beneficiosa, que é positiva e que nos temos que aportar e que temos que manter. En definitiva, é ser galegos con voz propia para poder participar no concerto dos povos do mundo. Os seus competidores, nomeadamente o Partido Popular, adoita referirse á diferenza de votos que hai entre eles, entre o PPDG e o Bloque Nacionalista Galego, para decir que, bueno, que finalmente vostedes teñen unha idea equivocada, digamos, de o que os galegos queren, que é unha idea que vostedes teñen, pero que a maior parte do país non merca. Que diría isto? Porque, efectivamente, a diferenza de votos entre de apoios populares, digamos, entre o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego é moi chamativa, e este é un argumento recurrente por parte do PP. Que lles diría? Bueno, eu o que lle digo é que o Partido Popular ten un problema moi grave porque a veces parece que non acepta que hai galegos e galegas que pensamos diferentes, non? E mesmo quere dar unha visión moi homoxénea á sociedade galega que é moito máis plural. Eu quero decir que non é que a metade dos galegos voten ao Partido Popular, a metade dos galegos que votan ao Partido Popular, que é algo diferente. E nos temos que aceptar pois, que hai unhas maiorías democráticas, pero eso non nos dá ni nos quita razón para querer transformar, cambiar, e que senón a humanidade seguiría estando na Idade Media. Pero a explicación deso, quero dicir, eles insisten neso, en por encima da mesa a diferenza de votos entre eles e vostedes?
Ben, a min é que me parece un argumento que os votos dan e quitan maiorías, pero non dan e quitan razóns. E en moitas ocasións vimos como nas maiorías absolutas ou absolutistas que tivemos neste país non tiñan razón en moitos aspectos, porque se nos analizamos ou se vemos cales foron as análisis que fixo o nacionalismo ao longo da súa historia sobre a situación do país, máis ben quen acertou na diagnose sobre as consecuencias que iban a ter moitos dos procesos políticos que se viviron, como ao ingreso na Unión Europea, moitas da recentralización, o efecto da crise no tecido productivo galego e nas condicións de vida dos galegos e das galegas, realmente nos acertamos nas diagnoses. Agora, o que estamos lle pedindo a confianza aos galegos e galegas é para que tamén acertemos nas receitas para solucionar os problemas. Se o día 25 Feijóo consigue a súa terceira maioría absoluta, que cree que vai pasar en Galicia nos próximos 4 anos? Pois eu creo que vai a ser negativo para o país, teño que decilo con toda clareza, porque frente á imaxe que intenta dar o señor Núñez Feijóo de que el foi un gran xestor, que o fixo todo moi ben, e que mantivo, creo que dixo unha frase que era que Galiza chegaba a final de mes. Eu pregúntome como pode ser que Galiza chegue a final de mes cando a metade dos galegos non o fan. É un pouco curioso, gustaríame que esa pregunta non la respondera o candidato do Partido Popular. O que temos é unha Galiza que durante estes anos foi máis desigual, máis pobre, con máis problemas desde o punto de vista social e máis endebedada. Eu, vendo ese balanzo, nunca diría que un goberno o fixo ben. Por moi difíciles que foran as circunstancias, porque efectivamente era un momento nunha crise, onde había moitos problemas, non vamos a decirnos que todo fora fácil, pero penso que en outros lugares enfrentaron moito mellor a crise e, de feito, agora mesmo vemos como en Galiza hai problemas estruturais moi graves. Pois eu creo que, por exemplo, en Euskadi nos collemos as cifras de desemprego, de benestar, o impacto dos recortes. Partían dunha foto fixa diferente, non? Bueno, tiñan unha sociedade onde o nacionalismo gobernou durante moito tempo. Por exemplo, teñen un sistema de financiamento de cupo que lles permitiu resistir moito mellor aos recortes, e por eso nos decimos, por que Galiza non vai a ter o que ten Euskadi? Por que nos non vamos a ter capacidade para cando nos están impoñendo a LOMCE, unha reforma laboral injusta, recortes na sanidade e na educación, porque temos que aceptar ese marco e non decir, non, é que como galegos e galegas non queremos os seus recortes, non queremos a súa LOMCE ou non queremos a súa reforma laboral. Esa é a proposta do BNG. Pedía antes un exercicio de imaginación de como sería Galicia dentro de 4 anos no caso de que gobernara o Partido Popular. Voulle pedir outro. O Partido Popular foi o partido que máis anos ten gobernado Galicia dende que temos autonomía. Como sería Galicia se fora ao revés? Si nestes anos estivera a maior parte do tempo gobernada polo Bloque Nacionalista Galego? Pois mira, eu creo que no territorial teríamos unha Galiza onde recuperaríamos moito mellor o noso patrimonio e teríamos unha Galiza realmente ordenada, onde terían desaparecido as deputacións, eso teño absoluto convencemento, iríamos a un mapa de ordenación do territorio máis acorde coa nosa propia realidade, onde priorizaríamos o desenvolvemento da transformación dos nosos produtos, que non só teñamos uns sectores primarios que produzan materias primas, sino que as transformemos e creen valor engadido e con servizos públicos de alta calidade. E tamén estou segura que teríamos unha Galiza con máis igualdade para as mulleres. Domingos. Seguindo con exercicios de imaginación, preguntáballe estamos moi exixentes hoxe. Preguntáballe, Fernanda, que pasaría se logo das eleccións Feijóo revalida a maioría absoluta. Eu pregunto o contrario. E se na revalida e se abre a posibilidade dun goberno alternativo, que papel vai a xogar en isto o BNG? Facilitará a formación dun goberno de esquerda, en fin, de ter contactos, diálogo e incluso establecer algún tipo de acordo con todos aqueles que en algún momento, non que coincida ademais, formaron parte do BNG e xa non o forman, faría, ou mellor, constituiría un goberno alternativo e en caso de que sí, por onde tería que pasar ese goberno? É dicir, que non podería deixar atrás? Cal sería o eixo en torno ao que tería que pivotar ese goberno? Eu, en primeiro lugar, creo que decir, eu estou sendo moi clara durante toda esta campaña respecto dos pactos, porque eu entendo que é un tema que a xente ten que sabelo, me parece un dereito dos cidadáns. Tamén o digo, os pactos quen decide se os ten que haber ou non son os cidadáns, porque se outorgan unha maioría absoluta, deciden que hai un partido que ten maioría suficiente para gobernar,
e se non, pois tamén están decidindo que abren a posibilidade a que varias organizacións pois conformen gobernos alternativos, que poden ser ben por unha coalición, ben por un acordo de investidura. Hai moitas fórmulas que non creo que tampouco neste momento estemos en condicións nin de apostar por unha nin de descartar ningunha, non? Creo que iso é unha obviedade, que non estou dicindo nada que non pase pola cabeza da xente. A partir de aí, díxeno no debate, volvo a dicilo hoxe, porque creo que é importante que se sepa. Se o 25 de setembro Núñez Feijóo non ten maioría absoluta, eu esa mesma noite o primeiro que fareis será chamar ao señor Leiceaga, ao señor Villares, e pedirlles que o día seguinte nos sentemos para falar de propostas, porque o máis importante que hai en xogo neste momento non é un cambio de caras, é un cambio de políticas, porque tamén xa tivemos experiencias, non? E vimos o que pasou pois, en moitas partes, que se non empezamos a decir que hai que poñer en marcha cambios estruturais para os problemas que ten o noso país, eso tamén acaba xerando, creo que moita desafección para a política, porque efectivamente, hoxe hai moitas persoas que o están pasando mal e a nosa responsabilidade é que esa xente teña alternativas, que non todos os problemas se solucionan chiscando os dedos. Eu estou absolutamente de acordo, pero ten que haber programa, ten que haber propostas e logo xa falaremos de como se reparten as responsabilidades. Claro, o que pasa que, señora Pontón, para cambiar políticas, para facer unha estrategia de cambio de políticas, o primeiro que hai que estar de acordo con que políticas hai que cambiar e cal é a estrategia que hai que levar a cabo para cambiar esas políticas. Que garantías teñen os cidadáns de que esa complexidade, digamos, deses pactos posteriores non sexa tal, de tal envergadura que impida que esas políticas siquera se chequen a plantexar? Ben, eu entendo que hoxe hai... Porque eu entendo, comprender que a xente... Entendo perfectamente esa pregunta, e máis, entendo que hoxe hai moitas persoas que despois do que viron do que pasou no Estado, pois tamén teñan un pouco de alarma, non, a respecto de que pode pasar pois nun contexto no que non hai esa maiorías absolutas, porque efectivamente eu creo que o Partido Socialista e Podemos na primeira legislatura fallida, non, despois das eleccións de decembro, cometeron unha irresponsabilidade moi grande. Estuveron toda a campaña dicíndonos que o máis importante era derrotar a dereita, derrotar ao señor Mariano Rajoy, estaba derrotado polos cidadáns nas urnas e eles empezaron a súa particular, vamos a decir, xogo de tronos, non? Xa que está tan de moda falar desa serie, e regalaronlle unha vida extra a Rajoy, que a utilizou ben, non? E que certamente agora pois temos unha situación no que hai un Partido Popular que quere impoñer o seu programa sin ter votos suficientes como para poder gobernar, e coa esquerda estatal absolutamente noqueada en todo este proceso. Entón eu entendo que haxa esas dúbidas, pero tamén é certo que en Galiza temos unha tradición moito maior, non, de entendementos, de diálogo, de pactos. Eu sempre creo que non ten por que son positivos para as persoas e mesmo para a democracia, que haxa diálogo, que haxa que acordar, non? Que está pasando en toda Europa e moitos países están gobernados por coalicións e funcionan moi ben. O importante é realmente que o que se fai, porque pero realmente non ten ningunha dúbida dos problemas, mesmo da incapacidade de poder organizar un goberno con xente tan distinta? Mira, eu é que digo, este foi un goberno que lle deu estabilidade ás persoas? Pois eu creo que non, o goberno de Núñez Feijóo, porque creou moita inestabilidade na xente deste país, a inestabilidade cando non podes chegar a fin de mes, cando ves que te están embargando a tua vivenda e que ninguén che dá unha alternativa, a inestabilidade de decidir que teño que coller as maletas e marchar. A min esa é a inestabilidade que me preocupa. A marxe deso, entendendo tamén a pregunta que ti me fas, pois evidentemente o que hai que ter é un acordo programático claro, capacidade de entendemento e de antepoñer o ben común por riba de intereses partidistas. E eu por quen podo responder é polo BNG. Claro, non podo responder polos demais. No que de nós depende, eso está garantido. Nun exercicio de realidade, a non ser que pasen cousas que non están moi previstas nestes momentos, nun exercicio de realidade o Bloque vai aportar a parte que en teoría vai aportar. Vostede está no Parlamento Galego, tivo contacto próximo, mesmo de escanos con Alternativa Galega de Esquerdas, esa coalición que se presentaba hai 4 anos ás eleccións galegas, así que viviu de primeira man a peripecia dese grupo e os problemas internos que tiveron prácticamente dende o minuto 1. Non ten vostede medo a que esa inestabilidade dese xeito de facer política acabe contaminando a un posible goberno alternativo?
Eu nunca teño medo, así como actitude vital ante as cousas, e creo que estamos nun momento no que é necesario que neste país abramos un tempo novo, porque o peor que nos podería pasar é seguir co inmobilismo e co desastre que nos están deixando as políticas da dereita, as políticas do señor Núñez Feijóo, a súa sumisión e a súa incapacidade para poder defender este país. Podo responder polo BNG, é que non podo decir nada máis. No BNG temos un proxecto sólido, un proxecto cohesionado, un proxecto ademais que ten propostas alternativas que o demostramos, experiencia, tamén aprendimos dos erros e creo que estamos en unha mellor disposición para poder gobernar, e todo isto queremos aportar para que o país avance, para que progrese. A quen prefire, a Luis Villares ou a Leiceaga? Ana Pontón. Bueno, como compañeiro de viaxe, digamos. Eu quero che decir que a mí o que me gustaría é que nós tiveramos oportunidade de desenvolver o proxecto político do BNG. Non me corresponde a min decidir quen vai a ser presidente da Xunta de Galiza, sino que é algo que van a decidir os galegos e galegas. Supoño que a maioría absoluta non contan con conseguir. Non. Bueno, pois supoño que algunha preferencia ou algún... É que eu, da verdade, teño que decirlo con claridade, eu quédome con Ana Pontón, pero porque representa o BNG, non por unha cuestión personalista. Como compañeiro de viaxe, tendo en conta que non vai ser quen o bloque de gobernar en solitario, vai necesitar alguén no caso de que o PP perda a maioría absoluta. Pois mira, non se sinte máis cómoda cun proxecto que con outro? Eu non me sinto nin máis cómoda nin menos cómoda, teño que respetar a outras opcións políticas que existen no país, que forma parte da pluralidade, e eu, en todo caso, que traballo para que o BNG teña o maior apoio posible e non teño que escoller nin entre o PSOE e as mareas, porque, como, vamos, é unha escolla que non ten ningún sentido, porque eu represento outro proxecto político. Perdona que repregunte, Domingos, insisto na pregunta, non será o mesmo se o día 25 o PSDG queda por encima das mareas ou as mareas quedan por encima do PSDG. Supoño que na estrategia do Bloque Nacionalista Galego eso está na mente, están pensando en posibles escenarios, supoño. Pero, vamos a ver, nós estamos xa anticipándonos, eu entendo que a preocupación que sempre tedes os xornalistas, as xornalistas que sempre vostedes que anticipar. Primeiro teñen que falar os cidadáns, e unha vez que falen os cidadáns, que quen teñen que decidir a quen prefiren, eu vou a votar por Ana Pontón, quero que quede moi claro. Antes entendía, decía que entendía que a xente ten dereito a coñecer como van ser eses pactos, cales van ser os movimentos posteriores. Nos decimos, nos o que estamos a falar non é de persoas, porque realmente a política galega e a política do Estado, penso que os egos que teñen feito moito dano aos proxectos políticos e que hai que pensar moito máis no común, no de todos e todas, e menos nesos personalismos que vimos dun xeito moi exacerbado neste último ano na política estatal. Para min o importante son que haxa propostas para solucionar os problemas que hoxe está padecendo moitas das persoas que nos viven. E iso non é un cambio de caras. Por eso decimos, o 25, o máis importante non é un cambio de caras. O máis importante é que haxa solidez para poder poñer en marcha un cambio no país, pero que chegue ás persoas, non simplemente que cambie a cara do presidente que ven cada día no telexornal. Domingos. Vou a axudar de alguna forma a responder a esa pregunta de Fernanda. Non teño dúbida ninguna de que vai a ter facilidade de entendemento co Partido Socialista. Non porque este ao frente unha persoa que ven do mundo do BNG, nin que sexa Fernández Leiceaga, senón pola tradición que teñen ese tipo de acordos. Dende que se asinou o primeiro acordo, un pouco ás agochadas, todo hai que dicilo, entre Paco Vázquez como responsable do PSOE e Xosé Manuel Beiras, entón, como responsable do Bloc, alá polo ano 95, revalidáronse sistemáticamente sempre eses acordos de goberno, sempre que foi posible, ademais, en todas as instancias, é dicir, concellos, diputacións, a Xunta de Galicia e incluso con sustento ao goberno do Estado con Zapatero, os orzamentos. Por tanto, vai por diante que non teño dúbidas de que vai haber ese entendemento. Si me parece máis chamativo, ou mellor, máis noticioso incluso, se ese entendemento ten que ser a cambio de algo. É dicir, falábamos antes do programa do BNG, que a vostede lle gustaría sacar adiante o programa do BNG. Que parte quere salvar dese programa para sacala adiante, é dicir, porque evidentemente se o BNG non consigue esa maioría absoluta que parece, se vostede xa o recoñece, pois non vai a poder aplicar o programa per se, hai que pensar en unha cousa nova, é dicir, cales serían as liñas vermellas? Exactamente, cal é esa liña vermella, cal é ese aspecto que lle gustaría preservar dese programa do BNG para salvar nun futuro goberno? Primeiro unha matización que me parece tamén que é importante, porque o BNG
ten tradición de poder chegar a acordos con diferentes forzas políticas, non só co Partido Socialista, tamén con Izquierda Unida, en algúns lugares... Bueno, aquí basicamente en Galicia... Porque había tres, quero decir que, vamos a ver... Había tres con representación, sí, efectivamente. E máis, e nos eso sempre o fixemos coa mesmo rigor, coa mesma seriedade, e mesmo penso que nos gobernos donde están gobernando as mareas, nos estamos facendo unha oposición constructiva, criticando aquelas cousas que son criticables e apoiando aquelas nas que podemos coincidir. E tamén quero decir que non é esa a mesma receptividade que teñen as mareas a respecto das políticas do BNG. É curioso, por exemplo, esa oposición de tripartita ou cuatripartita que hai en Pontevedra, onde vemos como toda a oposición está actuando en bloque contra o goberno do BNG. Nos pedimos de altura de miras. Dito isto, o que me parece a mí máis importante, pois é que o peso, as liñas vermellas, o que irades denominar do programa dunha alternativa política teñen que decidir o primeiro os cidadáns co seu voto, porque o peso e a túa representatividade é a que vai facer que nos podamos decir é fundamental a negociación da tarifa eléctrica ou o plan para os retornados. No mellor dos escenarios posibles para o bloque e no peor dos escenarios. No caso do peor dos escenarios, que é absolutamente irrenunciable para o Bloque Nacionalista Galego? Vamos a ver. A mí me parece que nós ahora estamos nun momento no que o que lle temos que explicar aos cidadáns son cales son as nosas propostas para que teñan solucións aos seus problemas. E nós estamos con un programa que nos parece que é importante para o futuro deste país, onde estamos falando da necesidade de que teñamos maiores instrumentos para facer frente aos problemas que temos, poñer en marcha un plan retorna, apoiar os nosos sectores productivos, poñer en marcha medidas para apoiar a innovación en Galiza, que non pode ser que estemos na cola de toda Europa, para rescatar os servizos públicos. Ben, sobre esas bases, nos podremos conformar unha alternativa con aquelas persoas que queiran defender ese tipo de políticas beneficiosas para o país. Efectivamente, o que teño que recoñecer, eu non veño aquí con cal é a miña proposta para un pacto de goberno. Eu teño que ofrecerlle aos galegos e galegas as alternativas que defenden o BNG e co seu voto van a decidir por que optan. Creo que é o lóxico e despois do día 25... Pero sabe que o Partido Socialista é unha forza federal articulada a nivel de Estado e que ten tamén un discurso moi claro neso, e vostede que non chegou onte ao BNG, senón que se leva unha década de diputada, escoitaría bastantes veces, alo menos tantas como escoitei eu, a unha persoa como Emilio Pérez Touriño, cada vez que se abordaba unha negociación co BNG, aquela cantinela de dentro da Constitución todo, fora da Constitución nada. É dicir, ese é un marco no que vai a desenvolverse o BNG no futuro inmediato ou é un marco que se pode sobardar? Imos ver, nós vamos a presentarlle unha proposta aos cidadáns deste país e teñen que ser logo eles quen determinen cal é o peso de cada unha das organizacións políticas a hora de poder facer acordos de investidura. Polo tanto, nós o que temos sempre, tivémolo e imos a seguir tendo é responsabilidade. O BNG ten programas e proxectos estratégicos aos que non vamos a renunciar, porque a mes creemos que son vos para solucionar os problemas que hoxe ten a xente. Cal deses programas, cal sería o máis irrenunciable? Logo, nos temos un programa político que, insisto, cando nos vexamos cal é o resultado electoral, podremos sentarnos a negociar. Eu sinto moito, pero entre nós os tres non podemos decidir como vai ser o pacto de goberno que haxa a partir do día 25 de setembro. Tamén me parece... Porque non nos poñemos. Sí, tamén me parece interesante porque, vexo que vai collendo corpo a idea de que o Feijóo vai estar na oposición e a mí me parece ser un escenario positivo para o país. Entraría no goberno? Quero decir que tampouco sabe isto, se xa lle pregunto en que consellería, xa me di de que estou falando. O BNG, a militancia do BNG escolleume para ser candidata a presidencia da Xunta de Galiza. Pero con un objetivo. Con un objetivo que sería positivo para este país. Teñen que falar os galegos e galegas, cando eles falen, a partir de aí vamos a ter máis datos. Non podemos xa estar no post-25 porque ainda queda moita campaña e creo que hai moitas cousas. A campaña é para conseguir algo e estamos nesa consecución, é un proceso para que a xente se manifeste con respecto ao que vai a acontecer despois do 25, así que vese compartindo decisións con Podemos? Nos, mira, vamos a compartir decisións con calquera organización política coa que cheguemos a un pacto de goberno para que realmente haxa unha alternativa de futuro para os galegos e para as galegas. Con calquera? Con calquera que compartamos principios con nós. Eu xa o digo, non me vexo gobernando nin con Ciudadanos nin co Partido Popular. Pois non. Con Ciudadanos, aínda que eles quixeran?
Bueno, creo que sería... Esa sí que sería noticia do século. Porque un partido que se define como antinacionalista, non? Porque a definición que ten sería bastante ilóxico que gobernara con unha formación política nacionalista, pero bueno, todo pode ser, porque a autodenominada nova política pois a veces xenera fenómenos extraños. Nesa decisión de con calquera, bueno, con matices, estamos dentro dun marco que calquera que nos está vendo sabe que cando eu digo iso eu non me refiro nin ao Partido Popular nin a Ciudadanos, sino ao resto de forzas políticas. Referéndonos a xente que nos está vendo, pode entender que haxa xente que con este discurso que está mantendo nestes momentos non entenda por que isto non foi previo. Non digo introducirse nese partido instrumental, xa podo entender que estratégicamente o bloque non lle interesa, pero por que non nunha coalición conxunta que o mellor electoralmente teria sido máis rendible para todos? Mira, eu pregúntoche... Cando a impresión é que con calquera se pode chegar a acordos. Vouche facer unha pregunta. Ti pensarías que sería lóxico que o BNG se presentara co PSOE? Non, verdade? Ninguén nos di que temos que ir nunha coalición co PSOE. Pois eu creo que Podemos, dentro do marco estatal, representa unha forza política que ten moitas similitudes co PSOE. Tamén o digo, cada vez máis. Nos podemos chegar a acordos cando os cidadáns votan diferentes alternativas políticas para facer gobernos? Pois claro que sí, creo que iso é lóxico, democrático, e fano todas as organizacións, porque o señor Núñez Feijóo, que foi tan crítico cos bipartitos e cos tripartitos, ahora nos defende un tripartito para o Estado. Me imagino que se o defende para o Estado tampouco terá por que demonizalo para Galiza. Entón, non somos proxectos políticos diferentes. Coincidirás ti comigo que Podemos non é unha organización que se defina como nacionalista, non? Mais ben, é unha organización, claro, pero non me presentei nunca nas mesmas listas que do PSOE. Non, pero quero dicir, vostedes están falando do momento extraordinario que se está a vivir no país. Os momentos extraordinarios non precisan estrategias extraordinarias? Mira, eu creo que o momento máis extraordinario que se puido vivir nos últimos tempos supoño que sería a transición desde un punto de vista da convulsión que creaba nun país poder deixar atrás unha dictadura. Nese momento o nacionalismo fixe unha aposta, porque non só en Galiza, sino nas nacións sin Estado, que necesitaban organizacións políticas propias, autoorganizar esos povos para sair adiante, porque se defende un programa político no que realmente teñamos capacidade de decisión frente a un Estado centralista e centralizador, como estamos vendo no seu desenvolvemento. Neste momento hai moitas circunstancias non excepcionais, efectivamente, pero supoño que non seremos nos irresponsables por presentarnos ás eleccións. Me imagino que é un dereito democrático que temos exactamente igual que o dos demais e que os galegos e galegas teñen dereito a votar unha alternativa nacionalista. Como non? Porque as outras alternativas eu non vexo ninguna que se defina nese panorama, nese marco e con un programa político que efectivamente vai moito máis alá de un goberno que é importante, que nos creemos que é fundamental que o nacionalismo goberne este país para que podamos progresar, modernizarnos, avanzar nestas circunstancias, pero presentándolle un programa e unha opción á sociedade. Logo, se non hai maiorías absolutas, o democrático e o normal é que haxa acordos. Mesmo con maiorías absolutas sería recomendable que en algunha ocasión o goberno tivera vontade de dialogar algo coa oposición, porque a oposición tamén representan aos cidadáns deste país. Por lo tanto, non sei por que é tan extraño. A mí me parece todo absolutamente lóxico. A vostede, como nacionalista, como unha persoa que cree na capacidade plena do autogoberno galego, que lle parece cando ve que Podemos defende a nivel de Estado o dereito a decidir de Cataluña e cando chega a Galicia unha aposta non só que desaparece, non só que non figura nos seus papeles, nos seus documentos programáticos, sino que incluso o representante da súa marca electoral aquí pois di que é un asunto que non está no debate porque non hai base, músculo social para leválo a cabo. No Estado español hai, claro, unhas anomalías democráticas que son tremendas, non? Eu estaba ahora escoitándote a ti pensando, claro, Cameron non é un nacionalista, verdade? Sin embargo, propiciou un referéndum de autodeterminación para os escoceses. Sí, propiciou tamén un para sair de Sí, sí, pero quero decir, Cameron é un señor que defendeu o dereito a decidir do povo escocés, pero para que nada cambiara. Entón, a mí me dá a veces a sensación de que Podemos representa iso no Estado. Defenden, que a mí me parece ben que se defenda, pero eu defendo que
o exercicio dun dereito para cambiar algo. A mí me sorprende, non, que xente que se di rupturista diga que non quere cuestionar o marco do 78, non, e que todo dentro da Constitución, nada fora da Constitución, que son unhas declaracións que me parecen máis propias o mellor pois de personaxes da dereita que de alguén que di representar o mundo non, así rupturista. Nos decímolo con claridade, eu creo que o réxime do 78 é un réxime que está esgotado, mesmo a crise política que se está vivindo no Estado demostra non a decadencia que se está vivindo na política estatal, porque hai unha incapacidade tanto da dereita como da esquerda por chegar a acordos, e estamos nun momento no que vai a moverse e abrirse un debate sobre como é a organización territorial do Estado. Creo que nestas circunstancias é fundamental que haxa un nacionalismo que defenda posicións para que Galiza non quede atrás en todo ese marco, porque históricamente, e podemos analizar mesmo cando foi a aprobación do Estatuto no ano 81, sin un nacionalismo que estuvera marcando, aínda que tuvera un peso, que naquel momento tiña un peso social, institucional moi pequeno, realmente foi quen marcou que naquelas circunstancias non se admitira aquel estatuto de Aldraxe, aínda estando en contra dele e defendendo outra alternativa. Marcou en positivo as posibilidades do país. E a mí me parece que nestas circunstancias nas que nos estamos vivindo, a alternativa nacionalista é máis importante que nunca, porque nós estamos vivindo un proceso de recentralización que nos deixa moi tocados como país. Estamos falando moi pouco do que significou, por exemplo, en termos de capacidade real para Galiza, a desaparición das caixas. Ninguén dá ese debate, pois perdimos un instrumento importantísimo tamén de autogoberno para este país, e estamos vendo como 15.000 millóns de euros dos aforros dos galegos e das galegas están emigrando. E iso significa que aquí hai menos opcións de desenvolvemento de pequenas e medianas empresas. Por lo tanto, cando nós estamos falando de que é importante que haxa unha alternativa como a nosa, do que estamos falando é de cousas concretas, solucións das cousas do día a día. Ana Pontón, falaba antes Domingo San Pedro dese momento no que Paco Vázquez chegaba a un acordo con Xosé Manuel Beiras. Quero preguntarlle como procesa personalmente ou políticamente esas críticas de posibles socios, pero tamén de excompañeiros de militancia, como Xosé Manuel Beiras, que hai uns días acusaba de terse presentado pola provincia equivocada. Que me fai gracia, teño que recoñecelo porque me parece que non ten absolutamente ningún sentido. Eu son de Sarria, estou super orgullosa de ser de Sarria, de onde me criei, da miña aldea, que se chama Chorente, pero levo 20 anos vivindo en Compostela e creo que é lóxico que me siga presentando pola mesma circunscripción pola que me presentei sempre. Mais ben me dá que está un pouco enfadado, pero non sei moi ben. Eu o único que lle pido é que non se equivoque de inimigo. Domingos? Pero non ten nada en contra da xente de Lugo, entendo, polo feito de non representala. É que eu como galega defendo aos de Lugo, aos da Mariña, os de Ourense, aos de Vigo e aos de Coruña, a todo o país. É que a mí me parece que un dos grandes problemas que ten Galiza é precisamente o localismo. E eu tamén como nacionalista, pois digamos que no corsé provincial tampouco me vexo moi identificada. Bueno, hai uns días se refería a Rosa Parks, esa muller negra que desobedeceu as leis de segregación racial en Estados Unidos. Que leis considera vostede, Ana Pontón, que están a servir a causas indecentes e que merecerían ser desobedecidas? Pois mira, eu creo que temos unha legislación en materia hipotecaria absolutamente injusta, que beneficia clarísimamente a banca e que deixa desprotegidas a moitísimas persoas. E creo que o goberno ten que traballar para modificala, pero tamén ten ferramentas para decir hai cousas que non aplico. A LOMCE, eu creo que non hai que aplicala no noso país e que hai que ser insumisos ás reválidas e, sobre todo, eu nunca permitiría que un goberno no que eu tuvera presidencia, por pagar un pouco máis da débeda aos bancos, deixara de suministrar medicamentos que necesita a xente para vivir. E digo con toda a certeza, se a mí me inhabilitaran por incumplir unha lei de déficit cero, é que o levaría como un orgullo, porque me parecería que estaría cumprindo, estaría sendo útil para unha causa xusta, porque eu xa sei que se vai a decir que o imperio da lei, que non se pode, pero realmente vemos como en moitos, sin empuxe de moitos movimentos sociais,
nunca se terían cambiado leis inxustas. E son debates e decisións que tamén hai que ter valentía para tomadas. Claro, pero é consciente de que unha cousa é que un determinado movimento activista promova unha determinada insumisión, é unha cousa, outra cousa que dende a política, dende a administración, se aposte pola insumisión ou polo incumplimento de determinadas leis, porque finalmente que lei se decide cumplir e que lei se decide non cumplir. Pois mira, ti que farías no caso de Rosa Parks? No, claro, efectivamente, pero Rosa Parks non era a gobernadora do Estado correspondente, pero se o fora, e estamos falando nestes momentos dunha democracia, en teoría, se o fora, en teoría, claro, porque estamos nunha democracia precaria, nunha democracia en que hai moitas cuestións. É consciente o risco que implica dentro dunha administración de un goberno que se van a incumplir leis. Ti crees que foi democrática a modificación que se fixo da Constitución para impoñer como un ben superior o cumprimento do déficit e o pago da débeda aos bancos? Pois eu creo que é un atropello democrático. E non, me parece que é normal cuestionalo. E nós non temos capacidade, por exemplo, desde a Xunta de Galiza, para poder modificar esa lei, porque non a temos. Entón, teremos que cuestionala, abrir un debate social sobre iso, e ter a disposición de que o goberno galego este do lado da xustiza, porque podería haber aquí unha lei, imagínate, non, que nos impidira as mulleres votar, e eu iría a votar o día 25 de setembro, e que me detiveran por iso. Pois me parece que son accións necesarias nunha sociedade que está neste momento moi necesitada de sair desa resignación democrática a que nos están conducindo. Hai outras leixes, por exemplo, que se impoñen corsés e limitacións estritas, como é a lei do teito de gasto, incluso blindada tamén constitucionalmente. Por exemplo, como se poden afrontar determinados gastos comprometidos nos programas electorais, comprometidos, vostede arrancaba esta entrevista falando dun plan de rescate deses servizos públicos, non? Poñemos de momento entre dúbidas o xeito en que se financiaría, como se poden sacar estes proxectos adiante sin rebasar eses teitos de gasto que agora están blindados precisamente legalmente. Eu creo que esos teitos están blindados porque non hai gobernos que os cuestionen. Porque se realmente houbera gobernos que estuveran dispostos a dar un debate sobre si temos un autogoberno, como non vamos? E temos recursos, e temos capacidade para poder dar máis servizos, por que temos que ter esas limitacións? É que un debate, eu creo que o debate ten que ser ao revés. Como poden impoñernos ese tipo de decisións? Porque aí claramente sobardaron as competencias que hai mesmo definidas legalmente. Estamos vendo como o Estado nos últimos anos recentralizou e convertiu en papel mollado un autogoberno que nós sempre dicimos como un autogoberno autoanémico. Pois estamos nunha circunstancia moito peor e realmente, se nós queremos cambiar algo neste país, temos que estar dispostos a dar pasos para adiante, porque decir que simplemente xestionando o que hai vai haber unha revolución desde o punto de vista social, eu non o creo. Teño que dicilo con toda honestidade. Temos que ter un programa e un goberno que este disposta e que este en disposición de realmente enfrentar retos para mover cousas. Podemos xestionar moito mellor? Claro que sí. Podemos facer as cousas con máis sensibilidade social? Claro que sí. Pero iso non vai a chegar para darlle resposta ás demandas que hai na sociedade, porque de feito, moita da frustración que pode haber en certos sectores é porque se fan promesas sin ter en consideración cales son os instrumentos para poder leválas adiante. Por lo tanto, temos que falar de políticas concretas, de propostas concretas, pero tamén temos que falar da necesidade de desenvolver un país, de ter instrumentos, de mellorar as condicións de vida, e o que para min absolutamente un pouco sorprendente é que houve moitos territorios que nin tan siquiera se consideran nacións que durante estes últimos anos, no marco do Estado español, dixeron, pois queremos ter máis competencias, queremos ter máis capacidade, queremos mellorar os instrumentos que teñen esos autogobernos para darlle unha resposta mellor aos nosos cidadáns, e aquí todo se conxelou e parece que esos marcos son intocables. Pois eu digo, eu que sei, o estatuto é así como un traxe feito nos anos 80, en pleno ano 2016, non podemos aspirar a algo máis. Non sei se logo aspiramos a superalo, pero parece algo así lóxico, porque hai moitos problemas que hoxe sería importante que realmente desde aquí lle puidéramos dar solución, porque teríamos mellor resposta. Podemos falar do tráfico, podemos falar do ferrocarril, verdade? A min me parece que é alarmante, máis alá das consecuencias
poda analizar en cada accidente ferroviario, pero en tan pouco tempo, 2 accidentes ferroviarios en que hai unha causa que aparece, non, que unha deficiencia nos sistemas de seguridade, non se está xestionando ben desde o Estado as infraestructuras no noso país, e o mesmo podremos decir de outros servizos. Por lo tanto, cando nos falamos de autogoberno real, estamos falando de darlle solucións a esos problemas. Bueno, falábamos antes de Sarria, o concello no que naceu Ana Pontón, estivemos ali, Viauve estivo ali, estivo a nosa compañera Uxía Rodríguez, sabía que estaba enterada. Bueno, estivemos con parte da familia de Ana Pontón para tratar de achegarnos ao aspecto máis íntimo dos candidatos, neste caso do candidata do Bloque Nacionalista Galego. Hoxe chegamos a Chorente, a Sarria, a terra de Ana Pontón. 6 de cada 10 galegos non coñecen a candidata do BNG á presidencia da Xunta, segundo o CIS. Así que, quen mellor cos seus propios pais para falarnos desta muller que con menos de 40 anos ten nas súas mans o futuro do Bloque Nacionalista Galego. Hola, que tal? Bos días. Hola, que tal? Que tal? Encantada. Igualmente. Aquí por aquí, todo eso, Belén. Ahora, de pasar para diante, é Ana. Que ela sempre quería facer algo por Galicia, sempre con moito interés. Eu algunhas veces digolle que non se debe enfrentar tanto Feijóo, non? E ela díceme que sabe hasta onde pode chegar. E ela é a única que lle pon cara ao Feijóo. Ela de un principio quería estudiar periodismo, pero claro, despois, cando foi na selectividade, tuvo un pequeno fallo e tuvo que coller as ciencias políticas. Ir ás festas ao campo, bailar a muñeira, cantar, eso non canta allí. Algúnha vez tamén nos pide consellos e outras veces non nos colle. A terra de Ana Pontón, pero chea de cartéis de Alberto Núñez Feijóo. Non son dela, nin nada, non quero dicir nada. Eu son de Feijóo, e digo claro, toda a vida, o sea que non vou cambiar agora. Bella, de Feijóo, e non hai outro, porque senón vamos nos liar con como? Como nos vamos liar? A ver, todos aí metidos, unidos, gobernando todos xuntos, por favor. Pues non a conocía. Pois é a candidata do BNG á presidencia da Xunta. Vale, pues trataremos de conocerla un poquinho mellor. Unha persona moi interesante que sabe moi ben o que quere, xa ten experiencia na vida política, eso tamén esperemos que tira un pouco por a terra. No sé quién es, la de Bloque, sí. La mejor. Es que yo soy del PP, entonces, como comprenderás, no me cae muy bien. Gustalle moito a de touciño, que eso quere decir que tamén lle gusta os produtos da terra. A verdade que lle notamos moitas maneiras de vendedora. Igual a contratamos. Estamos paseando polas rúas de Sarria, pero é certo que Ana Pontón tamén recibiu críticas porque vai como número 1 pola Coruña e non por Lugo. Sí, ela vai de número 1 por a Coruña, pero bueno, xa leva moitos anos ali, desde os 18, máis ou menos, e xa ten ali a súa vida montada e formada, e é moi positiva. Pero, vamos, presión eu creo que teñen por a situación tamén na que está hoxe en día o partido. Como irmá pequena seguro que tes 1000 anécdotas que contar. Anécdotas hai unhas poucas. Sendo pequechas, bueno, ela sempre era moito máis ordenada e moito máis cuidadosa de todas as cousas que a min. Entonces, ela tiña todas as súas bonecas en caixiñas, ali colocadas no mueble. Un día díxome, bueno, pois eu agora xa son maior. Entonces, pois todas as miñas bonecas pasan a ser túas. E claro, eu collinas e xa as desmontei todas nun periquete. Eu creo que se arrepentiu. Bueno, Ana Pontón, superordenada, casi ideas claras, xa pasou o tempo das bonecas, toma, irmá, estas son as bonecas para ti. Como leva a familia? Nunca me gustou moito xogar con bonecas, Como leva a familia, a militancia política de Ana Pontón? Como, bueno, supoño que este é un salto cualitativo, o feito de ser candidata a presidencia da Xunta, Como se vive nun ambiente familiar? Pues como viven é que non me ven, basicamente. Eu creo que no que máis o notan
neste momento, e tamén o que máis o noto eu, pois que certamente botas de menos aí as fins de semana na casa que se agradecían. Bueno, decía a súa nai que dice moitas veces que se pon nerviosa porque lle dá moita caña a Feijóo. Non sei se isto é así ou como transcurre. Sí, miña nai sigue moito, o sea, realmente sigue moito a política e ademais ora fixose facebookera, entón está aí moito máis pendente de todo e ela, bueno, pois supoño que como todas as nais, pois quere que seas aí, que todo che vaya ben, que non te metas en líos, bueno, está ben. Bueno, falamos de Sarria, falaba antes a candidata a presidencia da Xunta que si fora presidenta da Xunta a primeira medida sería un plan de rescate dos servizos públicos, pero hai un asunto que ten que ver con este país e que ten que ver ca ausencia de galegos neste país, a cuestión demográfica. Dígame unha medida concreta, porque este asunto eu xa comprendo que é moi complicado meterse nel, pero nos aquí que procuramos falar moito deste asunto, bueno, non acabo de ter moi claro que pode facer unha administración, neste caso a Xunta de Galicia, para meterlle o dente a isto. A ver, eu creo que a demografía é un problema que ten moitas capas. Non podemos decir que hai unha medida que vai a ser solución ao problema demográfico, non? A Caixa finlandesa, evidentemente, non. Hai unha preocupación que eu teño moi grande e que me parece que sería unha cuestión fundamental como prioridade para algo que se pode facer en 4 anos, e é evitar que siga marchando xente nova fora. Porque é moi curioso, cando analizamos que estuvo pasando no país nos últimos anos, resulta que en 4 anos desapareceron 100.000 persoas menores de 35 anos. 100.000 persoas, o sea, nesa franxa de idade. Iso quere decir que houve moita xente que marchou, que está na emigración, e son as persoas que poderían estar tendo fillos neste momento, e non só tendo fillos, sino xerando riqueza no propio país. E esa debe de ser unha prioridade do goberno, non decirnos que como noutros sitios marchan máis, en Galiza non é un problema, o cal que me parece sempre terrorífico ou terrible, non? Que esa fora a posición que tuvo o goberno galego. Nos levamos no programa unha medida que se chama un plan Retorna, no que queremos financiar unha serie de medidas para que a xente teña oportunidade de volver, tanto apoiando no ámbito da innovación, pero como tamén a xente que queira montar o seu negocio e volver ao país, ou dar opcións desde o punto de vista da vivenda, facilidades. Parécenos que eso sería un programa, non? Que logo habría que ir dándolle moito máis fundamento, pero que tiña que ser unha prioridade do país. Ao mesmo tempo, tamén o digo con toda certeza, nos temos que superar o modelo da precariedade, porque cando a xente nova deste país estén con salarios, traballando 8, 9 horas en moitos casos, e con salarios en moitas partes que non chegan aos 700 euros, é imposible que a xente teña fillos. Con isto tampouco chegaría, porque o problema demográfico é moito máis profundo, eu xa o sei, pero hai certas cousas que hai que mudar xa. Señora Pontón, eu penso que vostede pode acabar facendo un papel relevante dentro do BNG se consigue salvar a organización neste momento crítico no que está logo de hai 4 anos, pero se lle facemos caso ás enquisas, e o que están dicindo as enquisas, esa baixada nova xa acumulada, ese chove sobre mollado que pode obter, o resultado pode ser novamente adverso. A mí gustaríame saber se está preparado vostede como voceira nacional, que é do bloque tamén, está preparado o BNG para encaixar un novo resultado adverso? Nós estamos neste momento traballando moito e con moita ilusión e coa xente moi mobilizada, e creo que iso é un factor moi importante nunha campaña electoral. Tamén creo que os procesos dunhas galegas non son unhas xerais. Penso que iso vamos a ver o 25 de setembro, que a enquisa definitiva. Creo que as enquisas neste momento non son termómetros fiáveis do que está pasando na sociedade. Vemos que hai unhas que din unhas cousas, outras que din o contrario, mesmo enquisas que a mí resultoume moi chocante, algunha enquisa que vin que en 2 días, de repente, eu tiña menos nivel de coñecemento, pero 10 puntos, entón non creo que os galegos e galegas teñan unha amnesia, de repente en 3 días que o 10% da poboación se olvide de que me coñecía, e menos nunha campaña electoral, que en outras etapas pois podes estar menos presente, pero nas campañas electorais estamos bastante presentes. Por lo tanto, a sensación que eu teño nesta campaña é que
hai moita xente que está volvendo a mirar o BNG porque cree que é importante que exista un proxecto nacionalista, que exista un proxecto que tamén sexa serio, que realmente vaya a cambiar cousas no país, non? Que queira mover marcos, que queira mover para que o país avance e que vamos a ter un bo resultado a partir do día 25 de setembro. Eu teño esa convicción íntima. Tamén o quero decir, en democracia, cando se presenta unhas eleccións, ten que estar preparada para todos os resultados. E por eso non vai haber ningún problema. Tivo chamadas despois do debate do luns de xente que marchou do Bloque e que o mellor despois de ver o debate chegou á conclusión ou tivo a sensación de que o mellor se equivocara? Pois tive moitas chamadas, vou a recoñecer, non vamos a dar nomes porque hai unha confidencialidade que, bueno, pois que a mí tamén me gusta a discreción, pero sí que é certo que houve moitas persoas que me chamaron despois do debate. Do entorno da Marea? Pois xente moi diversa, do entorno da Marea, do entorno do PSOE, moi curioso, sí. Satisfeita, entón? Que efecto cree que pode ter no resultado ese debate? A ver, os debates, o que para min son unha victoria democrática e un dereito dos cidadáns. Eu desde aquí tamén me gustaría decir que me parece que é unha pena que o señor Núñez Feijóo prive aos galegos e galegas dun segundo debate na segunda semana de campaña, porque ademais creo que a xente demanda debates, sigue os debates e son saudables desde un punto de vista democrático, porque está moi ben ser bultos parlantes ou candidatos de plasma, pero sería moito máis interesante que nas campañas se contrastaran proxectos, ideas, alternativas. Gustaríame que o señor Núñez Feijóo acudira a esos debates e que non nos seguira vetando. Eu creo que o efecto foi positivo, tanto porque se viu a Núñez Feijóo moi nervioso, eu vin aí varias veces que sudaba e que, bueno, pois é certo que a mí me felicitaron moitas persoas que me dixeron, bueno, pois que me parecera un bo debate. No sentido no que eu decía, algún entorno da Marea, se o sei, quedo no Bloque? Non, moita xente que dixo contade co meu apoio, porque a verdade é que me gusta moito a campaña en positivo que estades facendo, as propostas, esta nova etapa que abrides no BNG, e contade comigo, porque tamén eu creo que hai moitas persoas que se dan conta que en política non só hai que decir que se van a facer cousas, sino hai que facelas e saber facelas, e que a solidez e ter proxecto é importante. Bueno, nos fixemos unha enquisa tamén na rúa, insisto sempre, non ten valor demoscópico, pero, bueno, axuda a saber como estaba a temperatura hoxe mesmo no centro da cidade da Coruña en relación con Ana Pontón. O Bloque Nacionalista Galego chega a estas eleccións autonómicas no peor momento da súa historia. O obxectivo fundamental é acadar a supervivencia e para elo encoméndanse a Ana Pontón. Imos ver que teñen que dicirlle os galegos a candidata do BNG. Yo soy de otra idea política. Perdón, Manolo Bustillo. Mucha suerte y más ayuda para los estudiantes. Non vou votar, non vos podo ver. No soy nacionalista. Ánimo con la campaña. Ánimo que ganamos. Ana, por favor, elimina o copago, polo menos para los maiores. Por Galicia, facer un pouco máis e pola Coruña. Sanidad pública de mejor calidad. Pues librar el peaje de la AP9. Mucha gente lo que buscar trabajo, pero no hay. Que digan lo que digan, yo voy a votar el PP. Yo te voy a votar, ánimo y fuerza. Que desilen contra a explotación laboral. Realmente sí, o facemos máis das que nos pertenecen. As mulleres galegas precisamos de ti. Forza, BNG, a única alternativa que ten o país no mente e no corazón e que coñece os problemas específicos que temos como galegas e como galegos. Más becas. A maioría dos estudiantes non teñen recursos para poder estudiar e necesitan ese apoio, eses cartos para poder seguir tendo os seus estudios e poderse formar. De cariño, de solidaridade a alguén que está loitando polo máis elemental que eu entendo, que é a loita pola independencia de Galicia. Máis música jamaicana, pido. Me gustaría que se apoyase en certa medida pois esa música que tamén existe na nosa sociedade. Sanidade pública e educación pública. Sí, pero está privatizando todo, se ve, tanto a nivel Estado como a nivel autonómico. Por lo tanto,
Nosotros creemos que isto o levamos ganado desde hai moitos anos e, por tanto, temos que seguir con isto para adiante. Conozco a pouco, conozco a xente do bloque realmente moi interesante. No, pues la verdad nada, porque yo no sé si son ellos que están ahora en el ayuntamiento, no, pero desde luego muy bien no lo están haciendo. Y soy más partidario de unir que de dividir, manteniendo todo el mundo sus lenguas, lo que consideren oportuno. Pero no, dona niña, no. No estamos, de esta vuelta no. Y esta señora ya la conozco y pienso votar por ella. ¿Sí? De verdad, es de Ciudadanos, ¿no? ¿O no? Estoy bastante desencantada con todos los políticos. Que se lo tomen lo mejor posible y lo lleve bien. Deberíamos de unirnos todos, porque a mí me preocupa ese dos para aquí e tres para ali. Porque se non aproveitamos esta ocasión, vamos a ter difícil. Eu vou seguir votando porque si solo con queixarnos non facemos nada. Hai que poner a papeleta ali na urna que nos toca. Bueno, este era o ambiente na rúa, escoitamos moitas cousas. Eu non sei se coincide ca sensación que ten vostede cando está na rúa. Eu teño a sensación que a xente está menos enfadada que hai 4 anos, pero non sei se vostede ten unha sensación parecida. Bueno, o que teño aí, o que vexo é que no programa do BNG coincide moito coas propostas que se puxeron aí sobre a mesa, non? Máis bolsas para os estudantes, suprimir o copago para as persoas maiores. Música jamaicana hai que estudalo. Non o levamos, pero todas as sensibilidades hai que telas en conta. P9, votar abaixo a reforma laboral e máis igualdade para as mulleres. Pois fixeronme un resumo do programa do BNG e o que lles pediría é a confianza para que o podamos desenvolver. E, sobre todo, creo que houve alguén que falou de que non iba a ir a votar porque estaba moi enfadado, moi enfadada. A min esa é, neste momento, unha das cousas que máis me preocupa, porque creo que todas as persoas deberían de estar o 25 coa súa opinión nas urnas, porque eso realmente sería o revulsivo para que as cousas mudaran en Galiza. A resignación creo que é o único que alimente o continuismo. Pablo Carballo, moi boa noite. Boa noite. Bueno, con Pablo adoitamos compartir preguntas así máis en plan rápido, así que empezamos, Pablo. Mira, veíamos que na casa chaman Belén, na política Ana. Na casa, na miña familia, os meus veciños, dale, chamanme Belén. Non sei se é Ana Belén é pola cantante. Pois teñes que ter yo preguntado a miña nai. Nunca o preguntou. Non, da miña nai non creo que lle gustara moito Ana Belén, era máis outros estilos. Pero de pequena a mí xa me pasaba que na escola me chamaban Ana e na casa me chamaban Belén, como a min realmente dábame igual porque identifícome coas dous, non teño problema. Imos ver unhas imaxes, a ver que lle parece de hai 15 anos, a ver que recordos lle traen daquel momento. Era por aquel entón responsable nacional da Asamblea de Mulleres de Galiza Nova, das mocidades do Bloque Nacionalista Galego. Non sei como se ve, así a simple vista. Distinta. Irrecoñecible, diría eu. Teñen pasado, pois, como digo, xusto 15 anos, 15 só? Sí, por certo, tivo algún... Como 15 só? Imposible. Máis de 15? Sí, máis de 15. Eu teño 39, vou a dicilo que non teño ningún problema, entón aí me parece que debía ter menos. Pero bueno... Tivo algún traballo fora da política remunerado, Ana Pontón? Pois non, a verdade é que non. Pregúntalle, vostede, escoitábamos a súa familia que quería ser xornalista, acabou como político. Que opinión ten dos políticos profesionais, dos profesionais da política? Ben, eu creo que unha cousa é a xente que a súa única expectativa vital é alongarse en cargos e cargos e cargos, non, para manter a súa actividade. E outra cousa é que eu sí que creo que para poder facer unha actividade de oposición ou de goberno necesítase dedicarlle o 100% do tempo e que o que hai que medir realmente é se as persoas, cando estamos nun cargo de responsabilidade, cumprimos ou non cas nosas obrigas. Claro, se eu estou no Parlamento xogando ao Candy Crush, creo que non me gaño o meu salario, pero se eu estou atendendo as necesidades deste país, escoitando a xente, falando coas persoas, pois creo que son recursos necesarios porque a democracia tamén necesita da oposición. Non sei de que traballarías se un día deixa a política. Non te preocupes, que teño moitos proxectos en mente. En que sentido? Por que área? Pois mira, a min gustaríame moito traballar na xestión cultural. Creo, teño aí cousas moi pendentes, aparcadas, que as retomarei. Casi como que lle apetecería facer eso tamén. Tamén me gustaría, sí. Creo que é compatible, non vai a ser incompatible. 3 dos 4 cabezas de lista
o foron tamén nas eleccións xerais. Olaya Rodil, Luis Bará, tamén no caso de Nova Presas. Por certo que Nova Presas tamén fora nun posto de saída nas eleccións municipais en Ourense, fora o número 2, se non recordo mal. Ten un déficit de personal, de alternativas, o BNG, que repite candidatos eleccións tras eleccións? Non, nos fixemos unha aposta, que é unha aposta porque realmente necesitamos ter novas referencias na sociedade e as eleccións son momentos importantes para que esas persoas sexan máis coñecidas, teñan un recoñecemento e un traballo máis amplo. Fixemos esa aposta, creemos ademais que son persoas cunha capacidade moi boa, xente nova no BNG, pero moitas mulleres, e creo que era desaproveitar un potencial que ten a nosa organización, que efectivamente temos menos, por unha cuestión de menos espazos, e creo que é unha forma de aproveitar esas persoas. Entenderá que 4 eleccións en ano e medio cos mesmos candidatos sorprende. Pero, quero decir, non había solo 4, se me dis que solo había 4, pero había moitos máis candidatos. Non teñas problema que temos moito banquillo no BNG, eso está garantido. Un adxetivo, veña, para definir un, Núñez Feijóo. Que difícil. Eu diría que a hipocresía. Xaquín Fernández de Iceaga, outro dos seus contrincantes nas furnas. Un socialista. Luis Villares? Pois un xuiz. Luis Villares é xuiz. Adxetivo. Pasa como sustantivo. Sí, perdoa. Pois a verdade é que non sei moi ben como é amável. Cristina Losada? Unha descoñecida para min. Xa que falamos antes del, Xosé Manuel Beiras? Pois alguén que me decepcionou. Veña, outro test, casi xeracional con isto de Galicia. Heredeiros da Cruz ou diplomáticos de Monte Alto? Os diplomáticos. Son Goku ou Arale? Arale. Empanada ou pulpo ou polvo a feira? Empanada de polvo. É máis de licor café ou de crema de oruxo? De crema. Moi ben. Bueno, con isto rematamos este test, pero aínda temos unha última fogata que presentar na mesa, ese off the record de Lois Balado, nesta ocasión dedicado a Ana Pontón, a Belén Pontón. Sí. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record! Chámase Ana, a Ana máis famosa de Galicia. Bueno, a segunda Ana máis famosa de Galicia. Ana Pontón, que tiña un reto. O reto que temos por diante que son unhas eleccións galegas xa aí as nosas portas no mes de outono. E aínda que as eleccións finalmente non serán no mes de outono, senón no mes de setembro, agora é o turno desta rapaza que xa saben... Está no BNG. Está. O problema que ten o bloque é que a competencia viulle moi mal, que agora os do BNG son os menos nacionalistas de toda a pandilla. Por un lado andan os do PP, que con este temazo... Galicia, sí, Galicia, sí, Galicia, sí, temazo de Los Limones, que ao lado deles Castelao era un miña xoia. Aquí, Galicia, Galicia, Galicia. Por outro lado, os de Ciudadanos e as súas teorías neonacionalistas. É un país, Galicia? Se fala de país, desde pequena eu escoito decir, está, non sei, judías do país. Aí, denantes mortos que sen xudías con chourizo. Ponlle tamén a estrella. Claro que sí. E despois que además teñen as mismas inquedanzas, que manda truco que a Pontón lle preocupe exactamente o mesmo que a María Dolores de Cospedal. ¿De dónde? Por la vuelta de Madrón toda. Que como sigan neste plan, os nacionalistas terán que buscar novas fichaxes, seducir novos afiliados onde nunca pensaron que terían que buscar. E que ven no BNG unha forza política seria, con proxecto, solvente, con capacidade para xestionar, para que Galiza saia adiante, para que saíamos do pozo que nos conduciron as políticas da dereita e as imposicións de recortes da Unión Europea. Bueno, pero ¿quién gana Roland Garros? Pasa que Mariano é un tipo duro. Logo tamén hai así unha relación difícil con outros partidos. Porque non podo votar co Bloque Nacionalista Galego. Este grupo, ou esta
certa secta, non sei o que nestes momentos. Incluso outros que chegaron a soar como posibles aliados electorais. Para nos darlle alternativas a esa xente é o que nos preocupa, non ser pois nin comentaristas, nin convertirnos en mareólogos. Percatáronse, moi sutilana todo. Porque Ana Pontón non é moi de Pablo Iglesias, ela é máis de Enrique. Hay calor en la ciudad, hay calor en la bahía, venga, nos fuimos de fiesta, de noche y de día, fusión internacional, baila que trae alegría, venga, que siga la fiesta, de noche y de día. Olé, e con tanta competencia andan os do Bloque a buscar un valor engadido e de momento están apostando moi forte polas coreografías, perfectamente ensaiadas e sen deixar cabo solto. A ver, Rubén, o que peor, Rubén e Cristina. Esa p... Epa, mi má, xa ven que aquí non se andan con coñas, que ata obrigan aos calvos a mañar as guedellas. E por moito que señas dos da parte alta das listas, ou vais a las orellas ou estás aviado. Mini, quedara unha persoa ali, non? Mini. Mini, atende aí, que non está o forno para bolos. Ou sí. O caso é que a estrela, gracias ao esforzo de todos, quedou fetén. Unha execución magistral, que de seguir así co tema este das coreografías, perfectamente dirixidas, por certo, por Bieito Lobeira, e que lle o sarxento de ferro ben poden chamar a Paloma del Río para retransmitir o próximo inicio de campaña. Nervios por parte de los espectadores y toda la suerte del mundo, que el equipo se merece estar lo más alto posible porque trabajan como siempre, como todas, durísimo. Así que vamos allá. Tiene que ir a por el oro. Han arrancado muy bien. ¡Qué bueno el ejercicio! Sí, señoras. Sí, señoras. Muy bien. Yo creo que aquí sí que le van a dar el oro. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record! Ana Pontón, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite, moitísima sorte nesa cita, verémonos por aquí, máis a miúdo. Pois moitas gracias e xa sabedes que sempre é un placer vir. Gracias, un placer. Domingos, moitísimas grazas tamén. Pablo, nos continuamos falando de cousas que aconteceron hoxe. De momento, unha pausa de publicidade e regresamos enseguida.